Vamos dar comienzo entón a presentación da 31ª edición da Festa da Ostra. Primeiro, bueno, decirvos de quen estou acompañado: Loli Ternadas, sabedes, concelleira de Cultura; Rita Míguez, que é a patrona maior da Cofradía de Pescadores e Mariscadores de Arcade; e Marcos Mariño, que, como tamén sabedes, é escultor con motosierra e que tamén nos acompaña neste día, neste momento, porque, bueno, eles tamén van a ter un protagonismo especial nesta edición da Festa da Ostra. Levamos 31 anos, esta é a 31ª edición da Festa da Ostra, e, bueno, pues como todos os anos, celebras o primeiro fin de semana de abril no Peirao de Arcade, e este ano, como podedes, como sabedes e como algúns podedes ver, nos trasladamos a presentación ao Obradoiro de Emprego, Hostelería Verdugo, aquí na Escola Obradoiro de Alxán. Estamos acompañados por todos os alumnos, alumnas e os mestres, e creemos que é un guiño que a Festa da Ostra faga pois tamén a hostelería daqui do noso concello e aos que se están formando para poder formar parte desa hostelería. É ben evidente que a presentación este ano gañou con diferencia. Está todo pois moito máis adornado e moito máis perfeccionado, e, polo tanto, que creo que xa ganamos en moito. O que vamos, a Festa da Ostra, como dixen, vais celebrar 1 e 2 de abril, como todos os anos, o primeiro fin de semana, e vamos a contar, pois, como sempre, con ostras ao natural, ostras en escabeche e empanada de ostras, por un lado. Por outro lado, temos que dicir que este ano, como novedade e como complemento ao que é a Festa da Ostra, pensamos que tiñamos que darlle, pois, algún aliciente máis ao que xa é a Festa Tradicional da Ostra. E este ano, pois, como di o propio cartel da Ostra, vai a ser Festa da Ostra e produtos da nosa lonxa. É dicir, a Festa da Ostra vai a ser, como todos os anos, nunha carpa cos seus stands, coa venda de viño, pois, albariño do noso concello, e o que é a cofradía, e por iso está aquí Rita e despois vos explicará en que consiste, pois vai a exaltar, digamos, os produtos da lonxa de Arcade. Eses produtos, como sabedes, pois, bueno, son a anguila, basicamente a anguila e a ameixa, pero, bueno, deso falará vos Rita. E, polo tanto, eu creo que é un complemento ideal e queremos potenciar, ademais da ostra, que é o produto estrella e é o motivo da celebración da ostra, pois queremos aproveitar o tirón que ten a Festa da Ostra para potenciar estes outros produtos gastronómicos que temos, pois, no noso concello. Como sempre, esperamos que, se o tempo nos acompaña, poidamos, pois, recibir entre o sábado e o domingo aquí no noso concello entre 25 ou 30 mil persoas, e esperamos que se sirvan máis de 100.000 ostras entre as que se venden, pois, nos stands e os que se venden en todos os restaurantes de hostelería, que son moitos en Arcade. Por lo tanto, esperemos que o tempo nos acompañe, que é fundamental para este tipo de eventos. Nos esmeraremos, pois, no servicio e na atención, como todos os anos, e esperamos que esta novedad, que é, digamos, o acompañamento da ostra cos produtos da nosa lonxa, poida ser tamén un éxito. Para iso traballamos, para iso nos esforzamos, e en iso queremos, para iso queremos que resulte ben. E esperamos que Marcos, pois, como sempre, nos deleite, pois, o sábado tamén coa súa gran obra, como sabedes, veciño de Arcade tamén, e un home que, bueno, que ten unhas facultades coa motosierra que son impresionantes, e xa veredes como ele nos dirá, se quere, que é o que vai facer, porque os artistas é se queren, nos dirá o que vai a facer, e tamén será pois, tamén un protagonista, non, desta festa
desta festa da Ostra en Arcade. E, por tanto, eu non teño xa moito máis que dicir. Quero agradecer, por suposto, todo o traballo que fixeron os alumnos e as alumnas aquí do Obradoiro de Emprego, porque creo que nunca estuvemos tan ben acompañados, quero dicir, do produto gastronómico, tan ben presentado e con tan boa pinta. E, por tanto, quero pois, felicitarvos a todos e a todas polo vosso traballo e polo vosso esmero e, sobre todo, polo cariño que seguramente, pois, co cariño que fixestes todo isto para a posta en escena desta festa da Ostra.